Ola, bons días a todos e todas, benvidos. Hoxe é un día moi alegre, creo que moi grato para, desde logo para o Consello, para min, espero que para todos os presentes, porque o motivo é presentar este proxecto de novo chamado Ponte nas Ondas, de colocación na lista de patrimonio inmaterial da UNESCO, que xa esteve presentado, mas foi, digamos, que detido ou parado, e agora creo que é o momento, despois de 10 anos, de volver a iniciar estes trámites e a facer un proxecto que sexa verdadeiramente inclusivo, transfronteirizo e transnacional e transcultural. Espero que poidamos ter máis éxito nesta segunda volta. Hoxe acompáñanos aquí, alén dos que van a facer uso da palabra, algunhas outras persoas que quero agradecer, especialmente a membros do Parlamento de Galicia, representantes de distintos grupos parlamentarios, tamén de sindicatos, da universidade. En fin, benvidos a todos. Vai facer uso da palabra, en primeiro lugar, Santi Veloso, con Olindas de Sousa, se chegar. Despois, José Manuel González Reboredo, do Museo do Pobo Galego. Tamén o señor presidente da Cámara de Viana do Castelo, os dous representantes da Administración Autónoma, Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística, e Xesús Gamallo, director de Relacións Exteriores. E, finalmente, teremos un agasallo que tamén está anunciado, pero que sempre é bon, que unha intervención de Augusto Canario e de Uxía Senna. De modo que Santi Veloso, cuando quieras. Ben, bos días a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí neste acto. Aos que estades a título individual, aos que estades representando a asociacións, a sindicatos, a partidos políticos, a grupos parlamentarios do Parlamento Galego e todas as institucións. De verdade, moitas grazas por celebrar connosco este acto. Este acto para nós ten unha importancia fundamental e tamén un pouco emocionante lembrar que hai 10 anos, case un día como hoxe, mañán mesmo, 18, pois un grupo de profesores e profesoras estábamos entrando na sede da UNESCO cunha candidatura multinacional avalada por non só dous estados, sino por tres administracións, a Administración Galega, a Administración de Lisboa e a Administración de Madrid. Para un modesto grupo de profesores, aquilo era máis que un soño, e digamos que alcanzábamos unha meta sobradamente traballada. Estivemos preparando un testiño, eu e unha compañeira de Valença, pero algún problemiña deberon ter os de Valença, porque sempre hai esta confusión de si a hora galega ou a hora portuguesa, que pensando ben, igual non estaría de máis pois tamén reivindicar esa hora para unitaria, non? Porque
ás veces xera este tipo de confusión, non? Olinda, voume permitir lervos o que ia decir Olinda, esa está. Dicía que as orixes é o camiño para chegar a UNESCO que non foi fácil e que cumpría remontarse ao ano 94, hai xusto 20 anos, cando un reducido grupo de escolas miñotas poñían en pé unha experiencia de radio interescolar que daría nome tamén á asociación. Esa árbore que se sementaba nas orelas bizosas do Miño Sereno, que decía Rosalía, comezaría ben cedo a dar frutos, e a medida que as súas polas ían medrando, máis se ían entrelazando e novas ramificacións ían xurdindo. No ano 2001, impulsados polas primeiras proclamacións das obras mestras do patrimonio inmaterial feitas pola UNESCO, Ponte nas Ondas decide explicar e explorar o concepto de patrimonio inmaterial ou intangible, até entón quase descoñecido, e poñendo en valor a cultura popular galego-portuguesa coa que tiñamos vindo xa a traballar na experiencia de Ponte nas Ondas. A partir de todo o traballo realizado cos alumnos e entre as escolas de ambas marxes, nace o soño e con el a proposta de elaborar unha candidatura con este patrimonio común. Foron 3 anos de un intenso traballo envolvendo profesionais de diferentes áreas e de diferentes sectores, profesores, antropólogos, asociacións culturais, museos, universidades. Foi toda unha comunidade que se mobilizou para concretizar este proxecto. En simultáneo, fixemos dilixencias e tarefas diplomáticas en 3 frentes, Lisboa, Santiago, Madrid. Para que? Simplemente para obter un imprescindible aval dos 2 estados. Algo que parecía unha utopía. É que ten sido mesmo considerado unha cuestión xeoestratégica, que tamén o é, creemos nós. Ultrapasadas todas as barreiras, no día 18 de outubro de 2004, a candidatura do Patrimonio Inmaterial Galego-Portugués entregábase na sede da UNESCO en París. Para Ponte nas Ondas o obxectivo estaba cumprido e a esperanza permaneceu viva durante máis dun ano até o 25 de novembro de 2005, data en que vimos o noso proxecto aprazado. Na mesma sede da UNESCO foinos comunicado que esta proposta tería futuro, convenientemente reformulada. Non quedamos quietos, e adiantándonos á entrada en vigor da Convención para a Salvagarda do Patrimonio Inmaterial, decidimos voltar a convencer as administracións da importancia do noso proxecto e da necesidade de preparar novamente os traballos. En 2007, nunha acción para chamar a atención e avisar dunha nova oportunidade que se abría coas inscricións na lista representativa, unha vez que ratificaran xa a Convención, decidimos unha ousadía, ocupar as pontes con xoves. 2000 xoves ocuparon as 4 pontes do Miño. Aquela noticia foi portada nos principais periódicos galegos e tamén portugueses. A pesar dos nosos intentos, desa reformulación, a carreira dos estados por inscribir na lista representativa as súas propostas nacionais, deixou de lado as propostas multinacionais, que nunca competiron nin compiten coas lexítimas propostas de cada país. E disto deuse conta a propia UNESCO, que ten habilitado xa unha aplicación na súa páxina web para que os estados se animen a presentar candidaturas multinacionais. É dicir, que as candidaturas multinacionais van por unha autoestrada, para que o entendades. Percorridos 10 anos, vemos como outras iniciativas transnacionais que no seu momento foran excluídas, caso do flamenco, que se presentou no mesmo ano que a nosa, xa foron inscritas na lista representativa, incluso cambiando de táctica, digamos, administrativa. Con este percorrido era o momento, pensábamos nós, de dar outro empuxe, de dar outro avance, e tamén porque os tempos son distintos, non? Creo que non deberíamos aquí facer fincapé na importancia do noso patrimonio, que xa é da humanidade,
Xa o foi no pasado, cando a nosa tradición oral tiña nesta mesma cidade un dos seus epicentros. O noso patrimonio oral chegou ata nós manuscrito, cantado, contado, narrado e falado, coas mesmas palabras de Don Denis, de Mendiño, de Joan Airas. Unha parte deste patrimonio común estudas hoxe en universidades de todo o mundo e presenta unha modernidade literaria que evidencia o seu gran potencial expresivo. E se a oralidade foi a que mantivo vivo este patrimonio, a tradición oral galego-portuguesa debe ser unha referencia no mundo e ter o seu recoñecemento internacional mediante a inscripción nesta lista representativa. Por iso, queremos presentarvos hoxe aquí esta campaña que comeza hoxe mesmo e que vai ir até o 25 de novembro do ano que ven. Esa campaña vai a consistir nunha movilización de apoios a prol da inscripción desta lista, desta candidatura na lista representativa. Imos estrear un portal web do Patrimonio Común Galego-Portugués, co mesmo dominio patrimonio.org, e desde aí, desde as redes sociais, imos canalizar os apoios de persoas, de asociacións, de escolas, de entidades e de institucións. E xa, para rematar, porque non me quero alongar, queremos facer un chamamento, en primeiro lugar, ás escolas, que foron as protagonistas e os motores desta locomotora que ainda non parou. Pero, en segundo lugar, tamén as persoas que son as portadoras deste patrimonio. E, en terceiro lugar, as institucións dos diferentes niveis, desde os concellos, as deputacións, da Xunta de Galicia, incluso até os ministerios, para que fagan parte da historia da Euroregión, logrando a inscripción deste patrimonio na lista representativa do patrimonio inmaterial. Moitas gracias. Ten a palabra Xosé Manuel González Reboredo, en representación do Museo do Pobo Galego, tamén está a Cuña Castro Viejo, para falar Xosé Manuel, porque Xosé Manuel foi tamén, o digamos, un dos grandes asesores que tivo esta candidatura e é un dos grandes coñecedores teóricos deste patrimonio. Xosé Manuel González Reboredo. Señor presidente do Consello da Cultura Galega, autoridades que nos acompañan, incluídas as autoridades do noso país irmán Portugal, amigos e amigas todos. En realidade, eu estou aquí hoxe, en certa medida, representando o Museo do Pobo Galego, máis concretamente a unha sección que ten o Museo do Pobo Galego que se chama Instituto de Estudios das Identidades, porque o conxunto da institución Museo do Pobo Galego está magníficamente representado aquí polo vicepresidente do seu patronato, o profesor Fernando Acuña Castroviejo. De todas maneiras, tócame falar a min, e teño que empezar dicindo unha cousa que pode, ao mellor, sorprender un pouco, pero que é unha realidade. Cando hai algo máis de 10 anos, eu empecé a vincularme con Ponte nas Ondas para a elaboración desta candidatura, que estamos hoxe a representar de novo, non o fixen a través do Museo do Pobo Galego, non, fixeno a través desta casa, do Consello da Cultura Galega. Daquela existía nesta casa unha sección que despois, por razóns de remodelación interna nas que non é preciso pararse, desapareceu, que era a sección de a ponencia de Antropoloxía Cultural. Eu era membro desa ponencia e, sendo presidente do Consello da Cultura Galega, o antecesor do actual profesor Villares, o señor Zulueta de Laz, aínda vivo, persoa afectuosa e que deixou nesta casa un recordo grato, entendo eu, pois Ponte nas Ondas dirixiuse á presidencia do Consello da Cultura Galega e o Consello da Cultura Galega, a través do entón xerente do Consello, Antonio Montero, dirixiuse a min e Antonio díxome a ver se eu podía contactar cos de Ponte nas Ondas e podía ver que se... que o que podíamos facer os etnógrafos para axudar a esa candidatura, porque o Consello decidira, a cúpula do Consello decidía un pouco axudar a ese primeiro intento de presentar a candidatura.
Eu puxeme en contacto con Ponte nas Ondas e vou de confesar unha cousa. Fíxeno, ao principio, con pouco entusiasmo. Fíxeno como un simple mandato, como unha obediencia a un mandato. Pero pouco a pouco, o entusiasmo, o ánimo, a decisión, a valentía, as razóns profundas que empezaron a poñer diante da miña persoa os membros de Ponte nas Ondas, convencéronme que era unha candidatura que merecía a pena apoiar. Eles necesitaban algo que era algún etnógrafo que os asesorase. Eles eran profesores, tiñan un labor desenvolvido moi interesante, moi importante, pero necesitaban un etnógrafo que os asesorase. O primeiro que eles dixen, bueno, sí, un da banda de arriba do Miño, pero fai falta tamén outro da banda de abaixo. Hai que complementar a cousa. E entonces eu aconsellelles amablemente a posibilidade de que recurriran ao profesor Álvaro Campelo, que tiña entendido que se iba a estar aquí. Parece que probablemente as dificultades de horario que apuntou Santiago Veloso, o que fai que non, profesor da Universidade de Fernando Pessoa, de Porto. Por que ese consello? Por unha razón moi sinxela. Porque eu coñecía traballos de Álvaro Campelo dedicadas sobre todo ao mundo da literatura oral, das lendas do Vale do Miño. Un libro, varios traballos máis publicados sobre o asunto. E Campelo sumouse tamén entusiasticamente ao proxecto e empezamos a traballar. E fixemos nun tempo récord unha especie de esbozo de datos etnográficos que despois os membros de Ponte das Ondas aproveitaron para incluir na súa candidatura e serviron un pouco de corpo de materiais para organizar o texto da candidatura, editado. Presentado aquí no Consello da Cultura Galega, que foi unha institución que desde os primeiros momentos apoiou esa candidatura. Hai unha cousa, despois de contar esa pequena entrada miña e como deu os primeiros pasos á etnografía no proxecto, teño que decir que todo proxecto, calqueira, do tipo que sexa, ademais de ter entusiasmo e ademais de ter algunhas razóns máis ou menos superficiais que o justifiquen, ten que ter tamén unha teoría detrás, ten que ter unha pequena filosofía detrás. E eu entendo que detrás do proxecto de Ponte nas Ondas hai unha filosofía e non unha filosofía de pasado, non de recuperar tradicións que veñen, como se di vulgarmente, a veces da noite do tempo, non. Ten unha filosofía de futuro. É ben sabido que hoxe vivimos nun mundo que se adoita definir como globalizado. Hoxe as ideas, as mercadorías, os seres humanos circulan dun lado ao outro do mundo dunha maneira tan intensa e tan variada que resultaría impensable, non digo xa hai un século, senón hai simplemente 50 anos. Resultaría impensable eso. E iso dá lugar a esa idea de globalización, pero non hai que esquecer outra cousa. E ao lado da globalización tamén hai a localización. De feito, hai xa máis de 20 anos que se acuñou un término híbrido que se fala non dun mundo globalizado, sino dun mundo localizado. Nun mundo no que o global e o local interactúan continuamente e o local está intentando incorporarse a ese mundo global e a súa vez recibe influencias dese mundo global. Nesa dialéctica entre o local e o universal, o global, é na que hai que situar accións como esta de Ponte nas Ondas e como esta de promoción do patrimonio galaico-portués inmaterial. Eu preferiría, máis que usar o termo inmaterial, outro, creado por un folclorista grego hai moitos anos, Politis, que a estas cousas que nos estamos recollendo non lles chamaba patrimonio inmaterial, que é unha cousa moi discutible, é un término moi discutible. Chavales, tiña un nome precioso, que era monumentos da oralidade. Son monumentos da oralidade. Pois ben, eses monumentos da oralidade de Galiza e do norte de Portugal, que se pretende fomentar a candidatura, teñen ademais outra xustificación ao meu xuicio importante. Non hai que esquecer que unha das consecuencias desa globalización é o crear ámbitos de convivencia económico, social, cultural e político que superan as fronteiras dos vellos Estados-nación. Concretamente, nós temos unha realidade discutida, problemática,
todavía non ben definida de todo, non ben delimitada, pero que está aí actuando en todos nós e que está aí presente continuamente, que se chama Unión Europea. A Unión Europea, ademais, ten outro aspecto de especial importancia, e é que non só a Unión Europea sirve para integrar distintos estados nesa Unión, non. Ademais, desde a Unión Europea estánse creando unha cousa que se chaman, ou estánse poñendo en marcha unha cousa que se chaman euroregións. Tamén a veces non ben definidas de todo. Tamén moitas veces aínda con competencias non claras, pero que están aí empezando a iniciar a súa andaina. E unha desas euroregións é a Euroregión Galiza Norte de Portugal. Entre Galiza e Norte de Portugal, os homes da Unión Europea ou as mulleres da Unión Europea superon ver que había unhas afinidades de situación xeográfica, pero unhas afinidades tamén de outro tipo, unhas relacións comerciais, unhas intereses económicos, pero tamén unhos elementos culturais que aparecen a un lado e a outro da fronteira do Miño e da Raia Seca. E unha das misións máis importantes desde o punto de vista cultural, estamos no Consello da Cultura Galega, e aquí o lugar, creo que para decilo, unha das cousas máis importantes é conseguir unha cousa. Certamente que cando nós, vou tratar de explicarla, cando nós observamos unha cousa, por exemplo, unha lenda de mouros e tesouros, en Galiza encontramos lendas de mouros e tesouros iguales no norte de Portugal. Exactamente iguales. Hai, por tanto, uns feitos de cultura que son coincidentes. Pero o que sucede é que entre Galiza e Portugal xurdiu unha fronteira política que por unha razón ou outra fixo que a veces esas cousas non circulasen ca debida flexibilidade. E o resultado é que esas condutas son coincidentes, pero non son condutas compartidas. A gran ventaxa da candidatura é que o que propón é que esas conductas coincidentes vayan sendo pouco a pouco tamén conductas compartidas. E esa é unha gran finalidade, esa é unha filosofía de fondo que debe de estar detrás de toda a candidatura. Non me estendo xa máis, porque, como decía un crego amigo meu, cando os sermóns son moi longos, empezanse a mover os cus, e cando se moven os cus non hai que mover os corazóns. Por tanto, vou deixar xa de falar, pero deixo sentada esta base intentando transmitirles a ustedes, en nome do Museo do Pobo Galego, en nome tamén de Ponte nas Ondas, esa idea de que este proxecto non é só un proxecto de rescate de cousas bellas ou de cacharros antigos, non. É un proxecto que ten futuro na medida en que servirá para establecer unhas conductas coincidentes entre Galicia e o norte de Portugal, encaminhadas tamén a reforzar relacións de calqueira outro tipo, de tipo económico, de tipo social, de calqueira outro tipo que sexa. Moitas gracias pola atención e perdón polo rollo. Muito bom dia a todos. Cumprimento o Sr. Presidente da Casa da Cultura Galega, meu bom amigo Jesus Gamalho, demais dirigentes aqui presentes, deputados, enfim, minhas senhoras e meus senhores. Em primeiro lugar, quero dizer que depois destas intervenções fico um pouco inibido de falar aqui. Mas gostava de vos dizer, em primeiro lugar, que é um grande prazer estar em Santiago de Compostela para fazermos o relançamento daquilo que foi aqui dito, que é o monumento da nossa oralidade, que é a língua galaico-portuguesa. E dizer-vos que também hoje Santiago nos convoca. Hoje são os novos caminhos de Santiago, são os caminhos da língua, da cultura e também da Irmandade. Eu penso que esta também é uma vertente importante dos caminhos de Santiago, que nos transportam, que nos convocam a todos para aquilo que também tem a ver com a nossa identidade, com aquilo que é o nosso património, aquilo que é também a nossa oralidade. Mas gostava de vos dizer também que a língua é também um ativo. É um ativo das nações, é um ativo das regiões, mas a língua é também a nossa casa comum. É aquilo que, de facto, se transmite de geração em geração. Eu diria que é talvez dos monumentos que, apesar de sofrerem a erosão dos tempos com as adaptações linguísticas,
permanecem desde o início da humanidade até à atualidade. Portanto, a língua tem um enorme valor do ponto de vista cultural. E por isso eu gostava de felicitar todos aqueles que puseram em marcha este processo para que retomássemos este património da humanidade, porque de facto estamos a cuidar daquilo que é um património mais antigo da nossa oralidade, daquilo que foi o transporte que de geração em geração todos nós contribuímos até à geração em que nós pertencemos para a sua preservação e para a cultura. Gostava de dizer que este é também um projeto justo, porque tem a ver com a vontade dos povos e tem a ver também com aquilo que é a nossa própria identidade. Como já aqui foi dito, numa Europa e num mundo cada vez mais globalizado, nós temos que saber, e penso que a classe política tem que ter esta percepção e esta leitura, de que temos também que fazer valorizar aquilo que, que são as nossas diferenças, aquilo que é a nossa autenticidade, aquilo que é a nossa identidade cultural. Penso que isto é dos valores mais ricos, porque as moedas mudam, os governos mudam, mas a língua fica. A língua é esse património que permanece através dos séculos e que faz também a união dos povos. É através da língua que nós manifestamos o amor, que manifestamos o ódio, que manifestamos as nossas sensibilidades, é através da língua que nós comunicamos. E por isso eu diria que este património é um património muito valioso, que eu tenho a enorme honra, o enorme privilégio de poder fazer parte desta sessão e gostava de agradecer também o convite que me fizeram para participar. Gostava de deixar aqui uma palavra. Farei tudo o que estiver ao meu alcance para que este projeto seja um projeto ganhador. Porque é a nossa Euroregião que ganha, mas acima de tudo é a nossa língua, a nossa matriz comum que ganha. E por isso serei o embaixador no meu país da promoção deste projeto para que possamos, em conjunto, ter o galaico-português como património imaterial da humanidade. É um projeto justo, é um projeto culturalmente defensável e, acima de tudo, acho que os nossos jovens merecem o nosso empenhamento e o nosso trabalho. Parabéns e força, vamos para a frente. Bom dia, Sr. Presidente do Conselho de Cultura, companheiro Gamayo, companheiro de labores do Governo, Presidente da Cámara de Valença, Sr. Costa, representantes de entidades culturais, dos grupos parlamentarios, de sindicatos. Hoxe creo que é un día importante a hora de relanzar, de impulsar novamente un soño que ven de 10 anos atrás. E, por outro lado, unha medida máis que xusta e culturalmente máis que fundamentada e justificable. Como é que o patrimonio material galego-portugués forme parte desa lista representativa da UNESCO. Por intentalo, non vai ser, imos volver a estar nesa candidatura polo que a min me toca dentro dos ámbitos das áreas de goberno, a lingua, como acaba de decir o presidente da Cámara, señor Costa, é un dos nexos principais de unión que temos entre Galicia e o norte de Portugal. Sei que hai moitísimos máis de tipo cultural, sociolóxico, mesmo económico, pero a lingua, ao fin e ao cabo, é o vehículo que nos permite comunicarnos e que nos permite demostrar dunha forma moi poderosa que esa capacidade de intercomprensión que temos é efectiva e é dunha practicidade infinita. Todo iso temos que enmarcarlo tamén dentro dun novo marco normativo, se me permiten explicarlo así, que a lei aprobada recentemente por unanimidade no Parlamento Galego, que é a lei Paz Andrade, ou a lei 1/2014 de aproveitamento dos vínculos coa lusofonía. Por que? Porque a región norte de Portugal ábrenos a porta a facer unha vez máis a prova do 9 sobre a internalización e a proxección exterior da nosa lingua, que é ese vínculo coa imenso océano da lusofonía, que nos permite comunicarnos con nada menos que 250 millóns de persoas, ou que é o mesmo tamén do outro xeito explicado coa lingua máis falada no hemisferio sur do planeta, en algúns dos países máis emerxentes, das economías máis emerxentes do mundo neste momento. Esa oportunidade tamén ten que ser unha oportunidade titánica para a lingua e para a cultura de Galicia e para o povo galego do seu conxunto.
Por lo tanto, a todas las entidades involucradas, a Ponte nas Ondas especialmente, toda a forza do mundo que vai facer falta, todo o ánimo, eu creo que está representado aquí un espectro moi grande da sociedade galega, entre todos, entre todas, entre entidades culturais, sindicatos, grupos parlamentarios, representantes de grupos políticos, de distintos gobernos, como hai que conseguir as cousas, os grandes objetivos. Conseguense sobre todo cunha gran unión e cun gran empuxe por parte de boa parte da sociedade. Creo que a partir de hoxe queda demostrado que si a temos e que si a imos ter e, polo tanto, supoñemos e queremos pensar que esta historia si vai ter desta volta, Santi, un final feliz, noticias ao principio de todo. Moitas grazas e moi bo día. Bom dia a todos e a todas, señor presidente do Consello de Cultura Galega, anfitrión esta mañá desta reunión, responsables, representantes dos grupos políticos do Parlamento Galego, representante do Museo do Pobo Galego, compañeiro na Xunta de Galicia, director, secretario xeral de Política Lingüística, gostaria tamén de cumprimentar o xeito moi especial ao meu amigo e colega no Comité das Rexións da Unión Europea, o presidente da Cámara de Viana do Castelo, o amigo Antonio Costa, responsables, naturalmente, da Asociación Ponte nas Ondas. Para min é unha satisfacción participar e mesmo pechar, non sabía que pechaba eu este acto, até fai uns minutos, participar e pechar este acto. Porque eu, para min, isto non é novo. No ano 2004, Santi o coñece ben, eu xa estive implicado nesta aventura de conseguir que o patrimonio oral e inmaterial da Euroregión Galicia Norte de Portugal estea na lista da UNESCO. Naquel momento non tivemos éxito, seguramente teñamos aprendido dos erros do pasado e, polo tanto, estamos nas mellores condicións para afrontar esta nova etapa. E nós, dende a Xunta de Galicia, como xa referiu o meu compañeiro, o director xeral de Política Lingüística, eu o digo como director xeral de Relacións Exteriores, imos acompañar este proceso. Onte mesmo falei cos meus colegas no Porto, da Comisao de Coordinação e Desenvolvemento da Rexión Norte de Portugal, e eles tamén están dispostos a acompañar o proceso. Polo tanto, podo decir que a Comunidade de Traballo Galicia Norte de Portugal vai estar aí onde ten que estar, que apoiando este recoñecemento da UNESCO. Fai poucos minutos o representante do Museo do Pobo Galego, na súa brillante intervención, falaba das euroregións europeas. O concepto de euroregión é un concepto metaxurídico. Non hai un documento normativo onde se diga que é unha euroregión e que non. E, de feito, agora están a proliferar por toda Europa o que eles mesmos se denominan euroregións. Por que? Pois porque teñen algún proxecto de cooperación conxunto, porque constituíron un agrupamento, unha agrupación europea de cooperación territorial, como a que nós temos coa Rexión Norte de Portugal en Vigo, e pensan que isto xa lles dá a vitola de ser considerados euroregión. Nos entendemos que hai moitas formas de cooperación transfronteriza, todas elas satisfactorias, poden ser eficaces, pero que para falar de euroregión fan falta outras cousas. Fan falta un sustrato, naturalmente xeográfico, climático. A xeografía e o clima influen moito nos asentamentos humanos, definen as personalidades, a idiosincrasia da xente. Fai falta un sustrato histórico. Fai falta, probablemente, unha historia de cooperación, ter presentado proxectos conxuntos na Unión Europea, ter intentado resolver de xeito conxunto problemáticas comuns. Fan falta unhas estruturas. Nos temos na nosa euroregión a Comunidade de Traballo Transfronteiriza funcionando dende 1991. E falta unha cousa que é o máis difícil de conseguir. E aquí, o mellor, o representante dos medios de comunicación ten moito que decir, que é a autoidentificación da xente. Que os povos das dúas partes saiban que, ademais de pertencer
a esa rexión, no noso caso a Comunidade Autónoma Galega, pertencen tamén a unha eurorexión, neste caso, a eurorexión de Galicia e o norte de Portugal. E deixei para o final que falta para poder falar en serio de eurorexión o ámbito da lingua, o ámbito da cultura que nos atemos. E, polo tanto, isto justifica dabondo toda esta iniciativa que agora se relanza. A Comunidade de Traballo, que, como digo, comenzou a súa andaina en 1991, quere ser un punto de encontro. Ten que ser un punto de encontro. Non só das administracións públicas, que fundamentalmente, senón tamén, e o está a ser, dos empresarios, dos sindicatos, das universidades. Agora hai proxectos en marcha interesantes, como o proxecto Jacobus, de intercambio de profesores, de estudantes de terceiro ciclo, de persoal de administración e servizos, de 11 centros de ensino superior da Euroregión. Están neste momento, nos diferentes centros. Un punto de encontro tamén da cultura. É un punto de encontro de defensa da lingua. Por eso eu penso que todo o traballo que se poda facer para o recoñecemento internacional deste feito vai contribuir un apoio maior da nosa lingua que compartimos, da nosa cultura, do noso patrimonio oral e inmaterial, porque é evidente que patrimonio da humanidade pola UNESCO, a Euroregión, ten unha boa representación. O casco vello de Santiago, o casco vello de Guimarães, o casco vello do Porto, a rexión vitícola do Alto Douro, a muralla de Lugo ou a Torre de Hércules da Coruña. Pero falta o recoñecemento importante para nós, porque como pegamento e como cemento da nosa Euroregión, que é o ámbito da cultura e o ámbito da lingua. Polo tanto, xa remato, eu agradezo moito a invitación e volvo a insistir. A Comunidade de Traballo Norte de Portugal, Galicia, vai acompañar este proceso até o final, nas cousas que se nos piden, que se nos demanden, e agradezo sobre todo a Santi, a xente de Ponte nas Ondas, polo seu empeño en acadar esta iniciativa. Moitas gracias a todos. Muito bom dia a todos. Quero, em primeiro lugar, saudar os presentes, apresentar as minhas desculpas por ter quebrado este magnífico protocolo com o atraso, uma vez que a minha intervenção estava prevista para o início com o colega Santiago. Portanto, eu quero apenas aqui, no final desta ação, deste ato, agradecer a todos em nome da associação que represento, Ponta nas Ondas em Portugal. O meu nome é Olinda Souza e eu venho apenas no fim deste ato lembrar e dizer em nome de todas as escolas que colaboraram com as suas iniciativas de forma tão empenhada em todos os momentos desde o seu início, agradecer o apoio e o interesse manifestado aqui hoje para que este património comum que nos deve orgulhar a todos seja finalmente e com sucesso inscrito na, portanto, lista representativa do património imaterial na UNESCO em Paris. É de forma muito singela que vos transmito que de facto nas escolas se sente um orgulho e um interesse muito grande por este evento. Faltava qualquer coisa, faltava de facto que as administrações se interessassem e que nos ajudassem e que finalmente todos de uma forma empenhada levássemos este evento a bom porto. Portanto, aqui em nome de Ponta nas Ondas, quero agradecer o convite e enfim, expressar o nosso empenho para que todas as atividades que a partir deste momento se venham a realizar, contem com as escolas de Portugal e agradecer então e dizer que é com muita vontade que nós apresentamos aqui hoje a nossa intenção empenhada de vir novamente a empreender este projeto magnífico. Muito obrigada, muito bom dia, desculpem então este pequeno percalço. Muito obrigada.
Retomo de novo a palabra, pero espero que tan brevemente como no inicio, para decir primeiro que este acto e esta decisión de Ponte nas Ondas de recuperar o seu proxecto primitivo é verdaderamente un combate contra o que moitas veces se nos achaca de ser amigos da saudade, da melancolía e de non e de ficar un pouco derrotados. Esta é unha manifestación de que queremos seguir adiante e que a fraqueza non nos invade, senón que é forza que nos vai seguir levando para adiante, de modo que os meus parabéns a Ponte nas Ondas, que antes non tiven ocasión de dicilo. Creo que esta é unha iniciativa que xurdida do ámbito educativo, do ámbito organizativo cívico e popular, e que merece ser recoñecida neste sentido en toda a súa dimensión institucional e de proxección internacional, e, por tanto, os meus parabéns de novo. Agradezo moito tamén as palabras que se dixeron aquí, non só por parte do representante do Museo do Pobo Galego, sino todas as autoridades que nos acompañan, respecto da cultura e do Consello da Cultura, pero nomeadamente da cultura e da lingua como fíos conductores deste proxecto. Eu creo que este é un argumento que nos vai a servir claramente para o futuro, que as administracións públicas, as institucións, van a ser, estou certo, moi sensibles a este chamado, e, por tanto, que naquilo que na primeira fase non puido ser conseguido, creo que agora, co concurso concebido dunha forma inclusiva e cooperativa de institucións de Galicia, de España e, sobre todo, de Portugal, e, nomeadamente, da Euroregión Galicia Norte de Portugal, creo que poderemos conseguir incluir este patrimonio inmaterial na lista representativa da UNESCO. Hai que decir, ademais, que no inicio as candidaturas partilladas por varios países non eran as que tiñen preferencia nesta política da UNESCO, mas agora están a ser recoñecidas. Advírtolles que hai algunhas que son realmente bastante extrañas, pero ao propio tempo coherentes con esta propia idea de seren compartidas. Unha delas que me causa un pouco de, non digo extrañeza, pero que é demasiado ampla, a dieta mediterránea, está considerada, proposta por 6 ou 7 países, creo, está considerada como patrimonio inmaterial da humanidade. Frente á dieta mediterránea, podíamos nos opoñer a dieta atlántica, pero moito mellor este patrimonio cultural, lingüístico, de tradicións orais, literario, que está nesta Euroregión Norte de Portugal, Galicia, creo que ten moitos máis valores e moito máis forza para ser considerada como tal. E, finalmente, debo decir que non que o Consello da Cultura pois vai poñer todo o que poida da súa parte para que promover esta candidatura, pero, naturalmente, son as institucións públicas e representantes políticos os que teñen que acompañar máis directamente a propia iniciativa de Ponte nas Ondas. Como fixo desde o principio, e foi recordado amablemente polo profesor González Reboredo, no Consello somos non só sensibles a este problema, senón que o temos tomado como unha liña estratégica de actuación do Consello. Os señores parlamentarios que aquí están, membros do Parlamento de Galicia, saben, cando teñen ocasión de me escoitar no Parlamento, que insisto moito nesta relación cos países de lingua portuguesa, como unha liña estratégica de acción, xa non só de Galicia no seu conxunto, que non pode representar, pero sí, desde o punto de vista do Consello da Cultura, que creo que neste sentido temos todas as... temos unha obriga, xa non só unha oportunidade, unha obriga de actuar nesta dirección. De modo que, coa confianza no entusiasmo da xente de Ponte nas Ondas, coas manifestacións favorables que acabamos de escoitar das representantes políticos, e creo que tamén o que podamos facer nas institucións culturais, e unha delas será o Consello da Cultura, que hoxe se honra en ser anfitrión deste acto, eu confío en que podamos ter éxito e que dentro de pouco tempo non teñamos que estar recuperando outra vez unha proposta, senón celebrando que foi inscrita na lista representativa da UNESCO. E despois teremos que seguir traballando para darlle contido e para desenvolver o que é un proxecto e unha aspiración, pero que tamén vai necesitar moito amparo, moito acompañamento
nos anos futuros, despois de estar, como espero, na lista representativa da UNESCO. De modo que, moitas gracias a todos, meus parabéns a todos, espero que teñamos éxito, e antes de acabar o acto, a Uxía Senlle e Augusto Canario vanos deleitar con un par de pezas que tamén están inscritas dentro desa idea da Euroregión cultural Galiza, Norte e Portugal. Por favor. Buenos días a todas y a todos. Estamos aquí unha viva representación efectivamente dese patrimonio, ou polo menos nos, a xente que traballamos para divulgar e estudiar a fondo este patrimonio común, pois para nos é un día de festa, un día alegre. Para que non se cumpra aquilo que dicía o Joan Verde, aquel poeta de Monsaun que falaba de que non os deixaban namorar, non? A Galiza é máis o miño, a Galiza é máis Portugal. Mas unha poeta da miña terra, de Mos, que, como ben sabedes, tamén por aí pasa o camiño portugués e sentímonos moi próximos a Portugal, di: "Mas novos tempos son vidos e as cousas van mellorar, porque as poetas do miño tanto imos remexer, tanto imos traballar, que o fin imos conseguir que dous países irmáns por cima do río Miño vayan collidos das mans, Portugal máis Galiza, Galiza máis Portugal". María Magdalena, 92 anos. E, da parte que me toca e com emoção finalmente presente, bom dia a todos e a todas. Estou a celebrar 10 anos de projeto, 10 anos essencialmente de amigos que conheci neste projeto e agradeço por isso a todos. Já vínhamos do Ponto nas Ondas, integrado na APPA-CDM, Viana do Castelo, mas diria duas coisas muito simples. Aos políticos e às instituições compete apoiar, porque são eleitos e são nomeados para governar e para apoiar os trabalhos e os interesses do povo. Ao povo, no terreno, compete trabalhar, povo somos todos nós, compete trabalhar, compete, como dizia um senhor que é da minha terra, que se chama Augusto Canário, menos treta e mais palheta, isto é, mais palheta nos instrumentos, palheta na voz, mais trabalho. Eu diria também que quem me conhece sabe disso, sou muitas vezes chamado de minhoto, mas não, aqui sou português, sou um galego do sul, quando estou em Portugal sou um português do norte e, portanto, nestas confusões, nestas misturas de palavras, vos digo que venho muitas vezes aqui a Santiago, venho muitas vezes partilhar a cultura galega e levo comigo. Em todos os discos que fiz, tenho um tema de cariz galego. Gosto de ouvir aquilo que vamos fazer agora. É uma confusão de temas que são exatamente isso que nós estamos aqui a celebrar e a tentar mostrar ao mundo, que é esta partilha, esta troca, esta leva e traz de cantigas. Ouve-se aqui, canta-se ali, como os poemas, como tudo, como as comidas. Aquilo que nós temos que fazer é, sintetizando tudo isto, é ter esta nossa sub-região, se quisermos chamar assim, luso-galaica ou minuto-galaica, e transformar isto numa coisa que o mundo conheça, porque o mundo gosta. O mundo é todos. Quando falamos de outros países do vinho, do albarinho, do minho e do albarinho e do vinho do Ribeiro, do lado de cá, isso também é cultura e bastante, as pessoas perguntam, mas então não é tudo a mesma coisa? Não. As pessoas têm que saber que há coisas, que há pormenores específicos, que há, tal como as palavras, tudo o que diz respeito às comidas, às bebidas, aos convívios, às convivências, e acho que a cultura, para mim, é a arma mais importante que nós temos para uma coisa que se chama paz. Se nós conseguirmos harmonizar a nossa cultura luso-galaica, minuto-galaica, mas de certeza absoluta que também estamos a dar um contributo para a paz. E a paz é tudo o que nós neste momento mais precisamos nesta gaiola global, que nós aqui temos uma janelinha muito bonita, que é o Minho e a Galiza. Obrigado. Vamos tentar, olha, é assim.
Eu sou mais um tocador de concertina, mas entendo que este instrumento é mais antigo. Ah, vai assim, vai assim, vai assim. Os velhos não tinham barco. Vamos a isto. De Portugal me mandaram três peras num ramalhinho. Quem me dera a mim saber, quem me tem tanto carinho. As penas do verde gaio são verdes e amarelas. Não me toque se não caio, não me rompa as canelas. Quero meu amor, quero meu rapaz, o do verde galho, o do nos trustros. Quero meu amor, quero ver Jesus. E o verde galho é meu, que me custou bom dinheiro. Quem quiser o verde galho, vá ao Rio de Janeiro. O do verde galho, o do ras, tras, tras. É do meu amor, é do meu rapaz, o do verde galho, o do nos trustros. E a Nubia, e a Nubia, e a Nubia não chove. O meu amor está malo, e aquesta malo não chove. O do verde galho, o do ras, tras, tras. Quero meu amor, quero meu rapaz. O do verde galho, o do ras, tras, tras. Quero meu amor, quero ver Jesus. E ao freio guarda a filha, não a pones à janela. Anda aí um rapazinho que não tira os olhos dela. Vai tu, vai tu, vai ela, vai tu, vai casa dela. Vai tu, vai tu, vai ela, vai tu, vai casa dela. Gosto é da minha opinião, é da madeira mais fina, da raiz do coração. Todo mundo sabe cantar. É do meu gosto, é da minha opinião, é da madeira mais fina, da raiz do coração. Vai tu, vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai tu, vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai tu, vai tu, vai ela. Obrigado, vamos só cantar mais uma, que é portuguesa e galega, galega e portuguesa, mas queremos partilhar convosco uma coisa muito, muito bonita. Há uns bons 20 anos, fomos convidados com um grupo que se, chama, canta, que se chamava Cantares do Minho, para vir às festas de Santiago, às festas da Assunção, ali na Alameda. Conhecemos esta menina, conhecemos Mochicas de Gondomar, conhecemos outros músicos e até hoje mantemos excelentes relações de amizade. É um exemplo bonito e orgulho-me, vou dizer aqui, que esta senhora, esta menina que está aqui, tem um nome neste momento muito alto, com os maiores artistas e cantores portugueses em Portugal, e queria uma salva de palmas para ela, porque para mim é um prazer enorme. Agora vamos cantar uma coisa que toda a gente sabe, que é, em todo o mundo onde há portugueses, e onde há também muitos galegos, cantamos basta cantar a primeira nota e toda a gente abre a garganta e bate palmas. Oh, não, não é esta, não é esta. Não é esta, porque eu sei. E oh, Laurindinha, vem à janela. Oh, Laurindinha, vem à janela. Pelo teu amor, ai, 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 que ele vai pra guerra. Pelo teu amor, ai, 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 que ele vai pra guerra. Ele vai pra guerra, deixa-o ir. Ele vai pra guerra, deixa-o ir. Ele é da paz nova, ai, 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 eu me torno a vir. Ele é da paz nova, ai, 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 eu me torno a vir. Eu me torno a vir, se Deus quiser. Eu me torno a vir, se Deus quiser.
Oh meu amorzinho, ai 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 do meu coração. Oh meu amorzinho, ai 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 do meu coração. Obrigado a todos e até à próxima. Esperemos que seja breve. E, por suposto, a nosa colaboración sempre con Ponte nas Ondas, desde que naceu este proxecto da candidatura e desde antes incluso. Así que estamos con vos e para o que precisedes, aquí nos tedes. Vale? Galiza e Portugal. Conozco este acto. Este acto para nós ten unha importancia fundamental e tamén un pouco emocionante lembrar que hai 10 anos, casi un día como hoxe, mañán mesmo, 18, pois un grupo de profesores e profesoras estábamos entrando na sede da UNESCO cunha candidatura multinacional avalada por non só dous estados, sino por tres administracións, a Administración Galega, a Administración de Lisboa e a Administración de Madrid. Para un modesto grupo de profesores, aquilo era máis que un soño, e digamos que alcanzábamos unha meta sobradamente traballada. Estivemos preparando un testiño, eu e unha compañeira de Valença, pero algún problemiña deberon ter os de Valença, porque sempre hai esta confusión da de si ahora galego ou ahora portuguesa, que pensando ben, igual non estaría de máis pois tamén reivindicar esa hora para unitaria, non? Porque ás veces xera este tipo de confusión, non? E Olinda, vou me permitir lervos o que ia decir Olinda, esa está. Dicía que as orixes é o camiño para chegar á UNESCO que non foi fácil, e que cumpría remontarse ao ano 94, hai xusto 20 anos, cando un reducido grupo de escolas miñotas poñían en pé unha experiencia de radio interescolar que daría nome tamén á asociación. Esa árbore que se sementaba nas orelas vizosas do Miño Sereno, que decía Rosalía, comezaría ben cedo a dar frutos, e a medida que as súas polas ían medrando, Ola, bons días a todos e todas, benvidos. Hoxe é un día moi alegre, moi, creo que moi grato, para, desde logo para o Consello, para min, espero que para todos os presentes, porque o motivo é presentar este proxecto de novo chamado Ponte nas Ondas, de colocación na lista de patrimonio inmaterial da UNESCO, que xa esteve presentado, mas foi, digamos que, detido ou parado, e agora
creo que é o momento, despois de 10 anos, de volver a iniciar estes trámites e a facer un proxecto que sexa verdadeiramente inclusivo, transfronteirizo e transnacional e transcultural. Espero que poidamos ter máis éxito nesta segunda volta. Hoxe acompáñanos aquí, além dos que van a facer uso da palabra, algunhas outras persoas que quero agradecer, especialmente a membros do Parlamento de Galicia, representantes de distintos grupos parlamentarios, tamén de sindicatos, da universidade. En fin, benvidos a todos. Vai facer uso da palabra, en primeiro lugar, Santi Veloso, con Olindas de Sousa, se chegar. Despois, José Manuel González Reboredo, do Museo do Povo Galego. Tamén o señor presidente da Cámara de Viana do Castelo, os dous representantes da Administración Autónoma, Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística, e Xesús Gamallo, director de Relacións Exteriores. E, finalmente, teremos un agasallo que tamén está anunciado, pero que sempre é bon, que é unha intervención de Augusto Canario e de Uxía Senna. De modo que, Santi Veloso, cando quixese. Ben, bos días a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí neste acto. Aos que estades a título individual, aos que estades representando a asociacións, a sindicatos, a partidos políticos, a grupos parlamentarios do Parlamento Galego e todas as institucións. De verdade, moitas grazas por celebrar cando máis se ian entrelazando e novas ramificacións ian xurdindo. No ano 2001, impulsados polas primeiras proclamacións das obras mestras do patrimonio inmaterial feitas pola UNESCO, Ponte nas Ondas decide explicar e explorar o concepto de patrimonio inmaterial ou intangible, atentón quase descoñecido e poñendo en valor a cultura popular galego-portuguesa coa que tiñamos vindo xa a traballar na experiencia de Ponte nas Ondas. A partir de todo o traballo realizado cos alumnos e entre as escolas de ambas marxes, nace o soño e con el a proposta de elaborar unha candidatura con este patrimonio común. Foron 3 anos de un intenso traballo envolvendo profesionais de diferentes áreas e de diferentes sectores, profesores, antropólogos, asociacións culturais, museos, universidades. Foi toda unha comunidade que se mobilizou para concretizar este proxecto. En simultáneo, fixemos dilixencias e tarefas diplomáticas en 3 frentes, Lisboa, Santiago, Madrid. Para que? Simplemente para obter un imprescindible aval dos 2 estados. Algo que parecía unha utopía. Algo que parecía unha utopía e que ten sido mesmo considerado unha cuestión xeoestratégica, que tamén o é, creemos nós. Ultrapasadas todas as barreiras, no día 18 de outubro de 2004, a candidatura do Patrimonio Inmaterial Galego-Portugués entregábase na sede da UNESCO en París. Para Ponte nas Ondas o obxectivo estaba cumprido e a esperanza permaneceu viva durante máis dun ano até o 25 de novembro de 2005, data en que vimos o noso proxecto aprazado. Na mesma sede da UNESCO foi nos comunicado que esta proposta tería futuro, convenientemente reformulada. Non quedamos quietos, e adiantándonos á entrada en vigor da Convención para a Salvagarda do Patrimonio Inmaterial, decidimos voltar a convencer as administracións da importancia do noso proxecto e da necesidade de preparar novamente os traballos. En 2007, nunha acción para chamar a atención e avisar dunha nova oportunidade que se abría coas inscricións na lista representativa, unha vez que ratificaran xa a Convención, decidimos unha ousadía, ocupar as pontes con xoves. 2000 xoves ocuparon as 4 pontes do Miño. Aquela noticia foi portada nos principais periódicos galegos e tamén portugueses. A pesar dos nosos intentos, desa reformulación,
a carreira dos Estados por inscribir na lista representativa as súas propostas nacionais, deixou de lado as propostas multinacionais, que nunca competiron nin compiten coas lexítimas propostas de cada país. E disto deuse conta a propia UNESCO, que ten habilitado xa unha aplicación na súa páxina web para que os Estados se animen a presentar candidaturas multinacionais. É dicir, que as candidaturas multinacionais van por unha autoestrada, para que o entendades. Percorridos 10 anos, vemos como outras iniciativas transnacionais, que no seu momento foran excluídas, caso do flamenco, que se presentou no mesmo ano que a nosa, xa foron inscritas na lista representativa, incluso cambiando de táctica.